estamos aquí con Bea. Hola, ¿cómo estás? Estou moi ben, hasta ahora estou moi ben. Mentre non me dé unha ausencia de epilepsia, estou, gracias a Dios, ahora ben. Estou con vos, moi alegres, moi alegre. Eu quero que veña moitas veces xunto a vos e daros un abrazo e un mico para todos. Bueno, como é estar en Ámbar, na asociación? No centro de Ámbar é aprender a ler. Fizemos habilidades académicas, fizemos tablet, instrumentais, arrascamos ca tamén, fizemos moitas cousas. Estás contenta con Ámbar? Eu estou contenta, mira, o primeiro ano, como vos dicen, moi mal, porque eu tamén portei-me un pouquinho mal, porque estaba eu moi nerviosa ali. Pero no segundo ano estou contenta e feliz con todos meus compañeiros. Hai algúns compañeros que se levan mal e outros que se levamos ben, non? Como a todo mundo, non? Pero gracias a Dios conocimos a vos, estou moi contenta. E non quero, se hai máis preguntas, nada, en que te especializas, que é o que faz ti? Estou facendo un STI. Estou un STI que é acoso. Esta é de malva, está de color malva, pero ahora acabou non son malva. Eu tinha que metemos o monitor e tuve que traer da casa. Bueno, non pasa nada. Bueno, pois xa estaría, moitas gracias. Mas eu son tamén costureira, coso, e mais bordo. Guai. Pois nada, ata aquí, moitas grazas. De nada, a vos. Moitos bicos a todos.